No século I después de Cristo, Plinio citó a existencia no territorio galaico dunha vila chamada Noega, que pode ser a actual Noia. En diferentes manuscritos que transmiten o original de Plinio, aparece unha variante, Noela, e dela naceu a mentira fermosa de que Noia é fundación de Noela, neta do lonxevo patriarca Noé. 259 anos despois do diluvio universal, Noé veu visitar o seu neto Túbal, do que se chegou a dicir que fora o primeiro poboador de Hispania. Esta tradición explica que Noia no seu escudo runfe coa arca de Noé, e se lle dermos creto ás cronoloxías bíblicas, Noia, fundada alo polo 2350 a.C., sería a vila máis antiga de Galicia. Pero Noega ou Noela pode ser alternativo do que Ptolomeo, xeógrafo do século II d.C., chama Novium, e que tería que ser hoxe Noio. Que hoxe teñamos Noia e non Noio debe ser por atracción de vila ou cidade que son femininos. Novium pode ser un nome céltico, pero é da mesma raíz indoeuropea que temos no latín novo e nova. Polo tanto, a vila de Noia podría ser un adianto prelatino das moitas vilanovas que virán despois co latín e co galego. Ben falado! Cal é o deporte no que se lanza a pelota cunha raqueta? Tenis. Por onde subimos dun lugar a outro que está máis elevado? Pola rampa. Ves como sabes. Galicia criou sempre moito gando e, en consecuencia, fabricou moito coiro. Houbo curtidoiros por aldeas, por vilas e por cidades, o barrio da Coirámia na Coruña, a tinería en Lugo ou os pelamios en Santiago, en Ourense ou en Noia. En Noia, ademais, había un gremio forte de zapateiros que percorrían toda Galicia. O cantar do alalá, quen o trouxo a esta terra? Un zapateiro de Noia na punta dunha subela. Pero en Noia había tamén escultores, e hai un conto que di que un cura encargou a un escultor de Noia un Santo Cristo, e cando fixera unha festa para entronizalo solenemente, botou un sermón e dicía: "Mirade como puxestes cos vosos pecados." E unha vella saiu en defensa da honorabilidade da parroquia dicindo: "Ai non, señor cura, que xa veo así de Noia." Xa veo así de Noia quere decir que o defecto é estrutural, conxénito. Abor.